O sea, un día espectacular. Bueno, a verdade é que o día, como ben dixeches, acompaña. Está un día espléndido para facer esta actividade. Temos que agradecer a Unitaria dos Ángeles esta iniciativa e moito a Ainhoa e máis Alfonso que están desarrollando esta iniciativa, e tamén aos pais que acompañan os cativos nalgo tan importante que poñer en valor o que é a naturaleza, que son os árbores, e o que de verdade pois nos interesa a todos que se manteña, e isto pois é arraigalos a que fagan unha actividade e que ao longo do tempo se vexa reflexados en eles ese crecemento destas árbores. A través deste proxecto, desta xornada, pretendemos tamén concienciar ao alumnado sobre a importancia de cuidar a natureza, a contorna natural, e que vayan sendo participantes activos no seu cuidado. Ademais de promover a actividade física, pois o alumnado veu desde a escola hasta este lugar que ronda ao mellor entre 1 kilómetro e pouco, e entón pretendemos fomentar hábitos de vida saudables e a concienciación sobre a importancia de cuidar o medio e que, dende as idades temperás, comecen a ser participantes activos do seu cuidado. E isto forma parte dun proxecto de aprendizaxe e servicio desenvolvido co proxecto Excoras da Facultade de Ciencias de Educación da Universidade de Santiago de Compostela. Moitas gracias. E neste caso, temos aquí alumnado facendo o seu período de prácticas, e a verdade é que este proxecto en sí, o que é todo o proxecto de forma global, é fantástico porque aúna moitísimas cousas, non? De feito, a rapaza está traballando con aspectos metodolóxicos que ven na última lei educativa, está traballando con rapaces na aula, está facendo actividades que promoven o cuidado do medio ambiente, está facendo actividades que neste sentido tamén promoven a práctica de actividade física, e ao mesmo tempo tamén ao final o que está traballando moito tamén é ca comunidade educativa e cas familias de feito moi estreito. E o certo é que este tipo de iniciativas para a Facultade de Ciencias de Educación é o que buscamos, non? Un pouco que todo o que se poda axudar para, neste caso, formar ao noso futuro ou futuras mestras en este sentido, pois hai que buscar iniciativas como estas e buscar a súa implicación, claro. Sí, por iniciativa da Gardería de Brión estamos intentando levar adiante un bosque que teña distintos usos, non solamente de sombra e ornamentais, sino que tamén haxa froiteiras para comer e que teña moita diversidade no seu interés de uso tamén. Si facemos cousas con froita, a xente está máis motivada para poder cuidalo. Esa é un pouco a idea, o concepto que estamos manexando.